eu vou vos ler un anaco, un capítulo da cuarta entrega da serie Dragal. Hai cinco libros publicados, pero eu coido que aquí podedes encontrar pois unha relación moi interesante entre os meus dragóns de ficción e o Camiño de Santiago. O capítulo 24, página 167, por se tedes por aí o libro e queredes seguir a lectura comigo, titúlase Na ruta do azougue. En canto escuitou o son do teléfono e recoñeceu o número de Iria, o home recolleu un dos cristais de cinabrio, gardouno nunha caixiña de cerámica e asegurou o pecho cun cordeliño de coiro, evitando contacto directo co mineral. Logo, apagou as candeas cos dedos para evitar que zumegase na estancia. Apenas 10 minutos despois, os dragalianos reuníanse nunha céntrica cafetería da viña. A nai de Adrián sumouse a eles tras deixar o seu fillo ás portas do instituto. «Hola, Carme», saúdo na policía convidando a sentar. «Grazas por vires». «Pedín unha hora na oficina para facer unhas xestións persoais, así que non teño moito tempo. Atopaches algunha pista sobre o Códice de Da Vinci?» Cortiñas asentiu. Iria lembroume un feito histórico que nos abre unha excelente vía de investigación. A aparición dese tratado na túa casa pode gardar relación coa presenza das tropas napoleónicas nesta zona de Galicia durante a Guerra de Independencia. Dito de outro xeito, as actuacións das tropas de Napoleón nesta comarca poderían ter a súa orixe nos coñecementos aos que Bonaparte acedeu grazas ao Códice, apostillou a historiadora. O cabaleiro sacou a caixinha de cerámica do peto, deixando caer a pedra que contiña entre as cuncas de café. Carme observou o curioso mineral. Semeñaba un cristal de cuarzo manchado de sangue e salpicado con pingas de prata. Mais cando quixo botar a man e collelo, «Eu tería máis cuidado, esta pedra agocha o veleno que matou a Napoleón». Iria, que recoñeceu o cinabrio, tomou unha man pese a advertencia. «Sangue de dragón. Desta pedra extrause o azougue e o mercurio, metal con que foi asesinado Bonaparte». Aos poucos días de chegar deportado á illa de Santa Helena, o francés colleu un constipado e o médico receitoulle un xarope de rela de calomelanos, un mineral asociado ao cinabrio. As últimas investigacións conxecturan que Napoleón morreu por unha sobredose de cloruro de mercurio. Cortiñas asentiu. Durante milenios, o cinabrio utilizouse como menciña e foi un elemento indispensable nas fórmulas dos alquimistas. O propio Platón dixou no escrito: «Para acadar a transmutación dos metais, precisase dunha materia prima común a todas as sustancias, un misterioso pó de cor vermella, pesado e cintilante». A nai de Adrián observou o mineral que outra muller volvera a deixar sobre a mesa. As pinguiñas metálicas exudadas polo cinabrio reflectiron a súa imaxe. «Unha pedra máxica». O policía chiscoulle un ollo. «É tanto. Ata o século XIX só se coñecían sete metais: ouro, prata, cobre, o ferro, o estano, o chumbo e o azougue. Ouro e prata sempre foron máis valiosos porque son moi maleables, non se alteran co lume e non se oxidan. Grazas ao azougue, os alquimistas podían transmutar estas propiedades a outros metais». «Algúns fixéronse moi ricos», apostilou Iria, «convertendo chumbo en ouro ou en prata». «Pero todos sabemos que iso non é posible», recitou Carme. A outra muller sorriu como se coñecese un segredo. «O mercurio é a orixe de todas as cousas». No século VII, Santo Isidoro de Sevilla describe, nas súas etimoloxías, as aliaxes para transmutar metais ordinarios en ouro e prata. Só é preciso mesturar o líquido mercurial na debida proporción. Tamén o deixaron escrito Ramón Llull e Arnau de Vilanova. «Os alquimistas árabes amalgababan metais libres para obteren ouro», engadiu Cortiñas. «Ainda que moita xente ignore, no medievo coñecíanse ben os segredos do azougue. O propio Alfonso X fala das amalgamas no seu libro do tesouro, onde describe o procedimento para a obtención do óxido de mercurio». O home volveu meter o mineral na caixa de cerámica. A fraternidade lograba pingües beneficios dos metais preciosos transmutados a partir do azougue, que os cabaleiros obtiñan desta pedra, chamada cinabrio, minio ou vermellón, extraída das súas minas secretas.
Con este patrimonio podían dispor dos recursos económicos que precisaban. A Nadia Adrián lembrou a historia de Nicolas Flamel, o famoso alquimista francés. Fixérase tan rico que, cando regresou da súa viaxe a Compostela, dedicara unha fortuna a facer obras de caridade. Pero transformar a esencia dos metais non é posible, insistiu a muller. Sentado ao seu carón, a historiadora retomou o fío. Os verdadeiros alquimistas levan séculos facendo. Escoitaches falar dos venecianos Tommaso Cusano e Giovanni Antonio Mauro? Eles foron os primeiros en conseguir a amalgama de plata, a principios de 1507. Moían o mineral extraído das minas, botabanlle o mercurio e deixaban que repousase un par de meses, removendo a mestura de cando en vez. Cando a amalgama escurecía, lavábana para limpar os refugallos. Logo, a súa fundición permitíalle obter a plata máis pura. Parte do mercurio reciclábase para volver a utilizalo. Prata e azougue. Durante séculos, só coñeceron esta fórmula uns poucos iniciados, precisou Cortiñas. Mas o destino quiso que un alquimista alemán traizoase o seu xuramento e transmitise o segredo a un comerciante de Sevilla. Aínda que pareza increíble, este feito cambiou a historia mundial. A historia mundial, estás de broma. Iria Fariña corroborou o dato. Falas de Bartolomé de Medina, verdade? Ese home, despois de recibir a fórmula do alquimista e comprobar que funcionaba, non se conformou con facerse rico e transmitir o segredo aos seus descendentes como debería. O comerciante converteu o método alquímico para amalgamar ouro e prata nun procedemento industrial que despois a coroa española estendería polos seus reinos en toda América. Carme asubiou. E como foi posible ese desastre? Un golpe de sorte. O sevillano salvou o alemán, cuxo nome ningún alquimista quere lembrar, de que o linchasen por unha débeda de xogo. Os seus acreedores mallaban nelas portas dunha taberna, reclamándolle os cartos que perderan unha partida de dados. Imagínate, o estranxeiro, borracho como unha cuba, prometera pagarlles ao cabo duns días. Xuraba coñecer unha fórmula para converter os refugallos da prata que chegaba das Indias no metal máis puro. Quen ia creer as verbas daquel descoñecido borrachón? Creu nas Bartolomé. Cortiñas asentiu. El salvoulle a vida. Fixo fronte a súa débeda cos cartos que levaba da caixa do seu comercio e recolleu o alquimista, que non tiña onde caer morto, na súa casa. Agradecido, o home desvoloulle a súa fórmula. Carme colleu a caixinha do cinabrio e observou as pingas adheridas ao metal. Así que o mercurio que contén esta pedra tanto pode servir de veleno como para amalgamar metais preciosos? En pleno século XVI, as minas de prata requiren de grandes investimentos que non sempre resultan rentibles, advertiu Iria. Hai que extraer o mineral do xacemento, trituralo e fundilo en grandes fornos. A prata líquida separase da escoura por flotación, tras engadirlle óxido de chumbo. Mas a fórmula magistral do alquimista permite a Bartolomé de Medina extraer a prata no patio da súa casa e sen utilizar ningún forno, en frío. Cortiña remexeuse na cadeira. Aquela traición fixera moito daño á alquimia. Nesa época, como mostra de prestixio social e económico, levábanse bordados de ouro e prata nas roupas. O noso comerciante, especializado en tecidos, probou a facer os primeiros ensaios da fórmula alquímica cun retallos inservíveis que gardaba. E con sal e azougue conseguiu recuperar os prezados metais, cousa ata aquel entón imposible. E daquela? Cando os seus experimentos deron resultado, o expelido do Bartolomé colleu un barco para América, deixando a súa muller e seis fillos en Sevilla. No ano 1550 atopámolo instalado no Reino da Nova Galicia, experimentando a fórmula no adro da súa vivenda. O éxito da amalgama é de tal calibre que se estende por todo o continente, incluso nos xacementos de metal antes inviables. Aplicando a fórmula do alquimista, a coroa de España multiplicou os envíos de prata das Indias ata cifras nunca imaginadas. Se tes interese, na rede podes atopar abondosa información sobre as minas mexicanas de Zacatecas ou as peruanas de Potosí. A prata americana serviu para manter os suntuosos gastos nun imperio no que non se poñía o sol.
Falamos de milleiros de toneladas extraídas durante máis de 350 anos. A nai de Adrián abraiouse do poder agachado no mineral que tiña entre as súas mans. Milleiros de toneladas de prata. Mais se toda a producción dependía deste mineral, precisarían cantidades industriais. O policía sentiu. En principio, as remesas de mercurio que chegaban ás Indias procedían de Almadén. A corona enviaba estas minas aos presos que antes escondeaba a galeras, porque ninguén quería traballar ali. E non é de extrañar, pois a toxicidade do azougue facía que os obreiros enfermasen e morresen en pouco tempo. Por certo, Carlos V, que tiña grandes débedas cuns banqueiros de Habsburgo, os Fugger, déralles a concesión destas minas como pagamento parcial da débeda que a coroa española contraera con eles. España xa tiña débedas con Alemania naquela época? Cortiña suspirou. Todos os cargamentos de ouro e prata dos barcos que chegaban das colonias apenas servían para pagar as débedas da coroa e as importacións do país. Pero ese é outro tema do que poderíamos conversar durante horas, así que, é certo, desculpa, agora falábamos do azougue. Pois ben, os xacementos de metais preciosos eran tan abundantes en América que no século XVII as minas de Almadén, as máis grandes do mundo, xa non tiñan capacidade para abastecelos do mercurio que precisaban. Entón a coroa, que controlaba a produción de azougue e a súa circulación polos territorios indianos a través da Real Facenda, promoveu o descubrimento de novas vetas. E iso sería un desastre para os alquimistas e para Galicia. A nosa terra foi, dende sempre, lugar de peregrinaxe de magos, nigromantes e ocultistas de todo o mundo que viñan á procura do dragón e da fonte da eterna xuventude. Sabían que no camiño podían atopar o vermellón, en latín minium, dos nosos xacementos de azougue. Dende sempre? Dende hai centos de anos, tal vez milenios. O vermellón utilizouse como pigmento dos bisontes das covas de Altamira. En a Gallaecia abundaba tanto que inspirou o nome que os romanos de Lucus Augusti lle deron ao seu río pola cor vermella das augas. Dominium miño? Sorprendeuse a nai de Adrián. Iso dixeron escritos os xantos Xustino e Isidoro, padres da Igrexa, referendou Iria. Pero volvamos ao século XVII, pediu Cortiñas. Tralo éxito dos experimentos que Bartolomé de Medina fixo en México, a coroa española asumiu o total control sobre calquera veta de cinabrio e mercurio coñecida e por descubrir. Así que o azougue dos nosos alquimistas estaba en perigro, advertiu Carme. E estes, expertos na transmutación, fixeron desaparecer as súas fontes. A muller cravou a ollada incrédula no rostro do policía. Non entendo. Unha mina non pode evaporarse no aire. Para evitar a extinción da alquimia, debían agochar a principal materia prima das fórmulas magistrais, mantendo un absoluto segredo sobre os poucos xacementos que aínda non controlaba o goberno. Así que fixeron desaparecer a súa memoria. As cousas das que non se fala non existe. Exacto. Iso foi o que fixo nas cidades que ao longo da Ruta do Dragón naceran e medraran en torno ao azougue. Este mineral, sinalou a pedra posada sobre a mesa, producirse nalgún deses xacementos ocultos. Carme volveu coller o cinabrio e as pingas de mercurio cintilaron peligrosas. Xacementos en cidades. Cortiñas trazou unha liña de café sobre o mantel coa súa culleriña. Todas elas situadas en lugares estratégicos para os alquimistas, das distintas rutas que atravesan Europa ata chegar a Compostela. Falas en serio? Por suposto. A Ruta do Dragón, o Camiño de Santiago, en realidade son a mesma proxección terrestre da Vía Láctea, símbolo do Opus Mercurial. Imagina que certo alquimista que viaxa ao Finisterra descubre unha veta deste mineral na Ruta do Dragón. En cuanto comeza a traballar o xacemento, crease un pequeno campamento e axina, cando ventan o negocio, establecense ali un par de comerciantes. O tempo instalase un ferreiro, varios granxeiros, abre unha casa de comidas para os farasteiros e unha taberna. En pouco tempo temos unha nova vila, cuxa verdadeira orixe descoñecen os máis dos seus veciños e, quen sabe, por suposto, garda o segredo. Pero ti crees que
O policía sacou do peto a fotografía dun vello pergameo. Male o desgaste dos trazos, no papel aínda era posible intuir a silueta dun mapa esvacío polo tempo. Na casa gardo orixinal deste documento de varios séculos de antigüedade, pero esta reprodución é máis doada de ler que o pergameo. Se vos fixades nestas liñas, señaloullelas, veredes que a ruta do dragón, a vía do azogue dos alquimistas, segue un trazado que coincide coa ruta da prata, varios treitos do camiño francés e do camiño inglés que utilizaban os peregrinos británicos, escandinavos ou bretóns para viaxar a Compostela. Ira Fariñas non coñecía a existencia de semellante documento. A vía do azougue, madia leva! Este mapa herdeino dos meus antepasados, así que a súa existencia é un segredo. Pero fixadevos. Os alquimistas que durante séculos percorreron estes camiños sabían moi ben que nestes lugares, que lugares visitar para acadaren o mercurio necesario para as súas apocemas. En Almería consérvase unha praza do azougue, outra en Salamanca, e atopámola tamén na localidade de Adanero, en Ávila. En Burgos, así mesmo, houve unha rúa coñecida como Subida do Azougue, mas xa desapareceu. A historiadora repasou os puntos que Cortiñas ía sinalando sobre o mapa, sorprendida. En todos estes lugares houve xacementos de cinabre ou mercurio? Carme reparou noutro curioso detalle. Estas igrexas? Xa te decataches da coincidencia, eh? Se te fixas no trazado do mapa, en distintas localidades do camiño atropamos lugares que reciben o nome da azougue. Nos séculos XVI e XVII, cando a coroa pretendeu o control de todos os xacementos de mercurio e a Inquisición comezou a facer preguntas incómodas, espallouse a falsa crenza de que a azougue deriva da palabra árabe azoc, que significa zoco ou praza do comercio. En realidade, o inventor desta falsa etimoloxía non fixe outra cousa que burlarse dos inquisidores. Quen é o deus romano protector do comercio? Mercurio! Exclamou Iria. Cortiñas asentiu. Queres que che dé outro exemplo? Podelo atopar en plena cidade bella de Barcelona, na Praza Real. Por que crees que Gaudí deseñou para ese contorno uns farois coa simboloxía do deus Mercurio? Esa praza foi construída en 1835, no soar dun antigo convento de capuchinos do que non queda nin rastro. Ninguén podería imaginar que noutro tempo, nese mesmo lugar, existía unha mina de azougue. Cortiñas xiscou un ollo ás súas acompañantes. O longo do camiño, dende os Pirineos ata o corazón de Galicia, dende Al-Ándalus ata Finisterra, os alquimistas foron descubrindo lugares máxicos, xacementos de azougue cos que elaborar os seus elixires e apocemas. Mas a súa sabeduría e coñecementos, aceptados dende tempo inmemorial por unha sociedade multicultural e tolerante, foron proscritos pola Inquisición. As súas prácticas de laboratorio foron consideradas herexía ou bruxería, dependendo do caso. Entón, como resposta a esta persecución, en determinados puntos do camiño, comenzaron a erixirse igrexas dedicadas á virxe. Mas non se trata dunha virxe calquera. Carme captou o detalle. A virxe do azougue, por suposto. E non vos parece curioso? Non será moita casualidade? Fixadevos no mapa. Segundo nos achegamos a Galicia, atopamos templos de Santa María do Azougue en cidades medievais de moita sona. Urueña, Mayorga, Valderas, Villanubla, Benavente, Pobra de Sanabria... Pero a máis importante está aquí, moi preto de nós. As mulleres olláronse sorprendidas. Cortiñas aproveitou a circunstancia. E así volvemos a Napoleón. A presencia das súas tropas na nosa comarca. A principios do século XIX, o cinabrio converteuse nun mineral imprescindible para a industria de guerra, que precisaba do sulfuro de mercurio para a fabricación de detonantes. Bonaparte quería o noso sangre de dragón para acometer as súas campañas militares. Sen el, non podería conquistar o mundo.